Bueno, muy boa mañá, tarde, non sei moi ben que é. A todos. A verdade é que estaría ben que aproveitando que martes de entroido alguén se quitase a careta neste Parlamento dunha vez e dixese que o que pretende defender coa súa acción política. Porque neste país nos escandalizamos por unha obra de teatro dos titiriteiros e en cambio non somos capaces de escandalizarnos pola actuación absolutamente inaceptable dun goberno dun Partido Popular que en Galicia permite que se morran 1000 persoas o ano pasado con dereito a prestación de dependencia sin recibila. Polo tanto, neste país, ese Partido Popular anegado de casos de corrupción é incapaz de cumplir a lei. Sempre plantexan que as leis hai que cumplilas, pero cando hai leis que dan dereitos á cidadanía, se incumplen. E que, dende logo, dende AGE, creemos, e se non é así que alguén non o desminta, que a lei da dependencia está aprobada, está publicada e está en vigor. E, por tanto, non existe ninguna excusa para incumplirla salvo a actitude dunha clase política dirixente, neste caso, no goberno da Xunta de Galicia e do conxunto do Estado, que pretende eliminar dereitos pola vía da non aplicación. E cando falamos da lei de dependencia, algunha xente, neste caso, os que gobernan neste país, non lle importa a atención ás persoas. O único que lle importa é a maquillaxe das cifras. E detrás das súas decisións non está a dar un bo servicio, senón maquillar as cifras. E as cifras maquillar significa eliminar prestacións pola vía, por un lado, da desaparición física das persoas e, por outro lado, pola revisión de oficio dos requisitos e, polo tanto, das cuantías que se lle dan ás persoas que reciben algún tipo de prestación de dependencia. Como se non se pode entender esa revisión de oficio que se fixo a moitos veciños e veciñas deste país que ten significado que dupliquen ou cuadrupliquen os aportacións de copago confiscatorio que teñen que facer para ter atención ou como, por exemplo, en moitos casos se lle retiran pois situacións que tiñan en residencias do conxunto do país. Por tanto, estamos ante unha realidade que o único que pretende é maquillar a actitude política, pero non solucionar o problema. E senón non se podría entender ese incremento das reduccións nas aportacións para as libranzas que se fixo por parte do goberno. Como é posible que a unha persoa que este simplemente por encima do IPREN? Cando falamos de IPREN hai que decir a cifra, porque parece que aquí a unha persoa que está por encima do IPREN hai que reducir a aportación como se fose un multimillonario. O IPREN neste país está situado en 532 euros brutos, polo tanto un pensionista que ten 532 euros brutos de ingresos se lle pode reducir a aportación ata un 90% do conxunto da aportación. Estamos a falar, polo tanto, de confiscarlle o total da súa renta. Estamos falando, en definitiva, de utilizar os recursos propios dese pensionista, dese traballador que ten unha situación de dependencia que generou polas súas aportacións para darlle o servicio. Por lo tanto, estamos falando de copago do 100% do conxunto do tratamento. Por lo tanto, pola vía dos feitos, o Partido Popular o que está conseguindo é eliminar o dereito que tiña a cidadanía a acceder a unha lei de dependencia que tiña algunha que outra prestación recoñecida, pero que de facto non está sendo así. 27.000 persoas en Galicia en lista de espera e apenas unha reducción no ano pasado de 1.700. Deses 1.700, como xa dixen antes, 1.000 o foron directamente porque faleceron. E outra porcentaxe importante por unha depuración sistemática feita de forma informática para evitar duplicidades, pero en ningún caso porque se deran novos recursos, en ningún caso porque se deran novos beneficios. Por lo tanto, nos sí que temos que apoiar o que se plantexa, porque o que se plantexa é algo que parece de sentido común. Reducir as listas de esperas. Si o Partido Popular non quere reducir a lista de espera, que o diga. Dende logo, recuperar os 111 millóns de euros que adebeda o Estado, a autonomía, ao país, a Galicia, para facer real estas aportacións e tamén anular as reavaluacións que se fixeron de oficio por parte da Xunta de Galicia que teñen significado en moitos casos a pérdida do dereito. Por tanto, se non se está de acordo con estas reivindicacións, se non se está de acordo con esta iniciativa, en realidad o que teñen que decir é que a vostedes lles dá igual a situación dos dependentes e que o único que pretenden é maquillar as cifras, pero non así aliviar o sufrimento da xente que necesita este apoio. Por lo tanto, serán corresponsables co seu voto nesa maquiniña de espallar o sufrimento da xente que necesita a lei de dependencia neste país. Por eso nos vamos a apoiar a iniciativa que se plantea hoxe por parte do Partido Socialista. Máis nada, moitas gracias. Gracias, señor.